A verdade é que nesta sesión de control hai que estar sentido de humor porque escoitala vostede é para chorar. Mire, a mí non me falla o respeto dicindo esas cousas que di nesta cámara. Creo sinceramente que está faltando o respeto aos milleiros de persoas que hoxe están en desemprego. A esas persoas que hoxe, que nos están escoitando, tan só un de cada tres ten unha protección social, señor Feijóo. A esa xente é a que vostede está faltando o respeto. A xente que non ten para comer, que son de carne e oso, son seres humanos. Xa sabemos, señor Feijóo, que na súa familia non padecen das súas recetas, non padecen da austeridade, das súas consecuencias, pero a xente do común tene xente no paro, e sabendo que, e mire, que lle falta o respeto aos funcionarios é vostedes, porque se algo foi quen de conseguir, foi demoler o Servicio Público de Emprego. E volve que decir que a señora Mato está pagando a CTTs a razón de 3.000 euros por cada persoa que incorpora ao mercado de traballo. Certo, señora Mato, certo. Esta é a súa política, privatizar tamén as políticas da desgraza, da dor e do sufrimento, señor Feijóo. A mí non me está insultando, por moito que queira levarme aí. Me está insultando a xente que aí fora quere que vostede teña unha resposta. Quere que teña unha resposta. Vostede non é certo que está dicindo. Está practicando a austeridade, que o decano o atrida social do Partido Popular do Estado e vostede, como foi no seu día Gallardón, justamente para demoler as conquistas sociais que temos, para que a xente traballe por debaixo do salario mínimo profesional, perdón, para que teñamos as condicións de vida que estamos tendo. Ese é o seu modelo social. E, señor Feijóo, alén das políticas latinoamericanas, siga algún economista brillante que hai en Latinoamérica ou algún presidente brillante como que temos, por exemplo, en Ecuador, para mudar as súas políticas, pero fíxese, mire cara a Grecia, señor Feijóo.